Los alumnos de ESO y bachillerato de 15 centros educativos de la provincia participarán este mes de enero en una nueva edición del programa Tertulias Literarias. En esta ocasión, los estudiantes trabajarán con la novela O meu nome é ninguén, de Manuel Esteban. O que se fai un pouco a animación á lectura para que os estudantes teñan o inicio o que é o estudo a lectura, o gusto por a lectura, tamén traballar un pouco o que é a oratoria, o falar en público, que a veces é bastante complexo, como me pasa a min moitas veces. Por suposto, tamén fomentar o que é as tertulias e os debates entre os alumnos. A Deputación, por tanto, como é algo provincial, pois sempre vai estar a carón do fomento da cultura, neste caso, da educación, a través do que é a lectura, non, de fomentar sobre todo a lectura e a lectura crítica, a lectura na que podamos non só ler, sino afondar por nos diferentes temas que se tratan nestes libros, porque de feito son libros que elixen entre os profesores e entre o Departamento de Educación de Ourense, non son libros que se elixen a lixeira, é dicir, hai un motivo fundamental que é o de que a xente nova, neste caso os de cuarto da ESO e primeiro de bacharelato, pensen e razonen e despois se queden con ese aprendizaxe que se pode haber a través deste libro.